Empezamos o traballo con Contasol. Antes de nada, o que dixen no último vídeo tutorial é que empezaríamos creando as contas contables, as subcontas en realidade, as contas auxiliares, as de 7 dígitos. Isto faremos aquí. Pero digo que antes de nada queda un detalle de configuración. As configuracións anteriores fixémolas aquí, configuraciones, e despois en cuentas de enlace, pero fundamentalmente en configuraciones. Queda un detalle en configuraciones do IVA. Mira, aquí, IVA, opciones, configuraciones. Bueno, aquí nos aparecen os tipos de IVA que existe, poderíamos modificalos. Si durante o ano se cambia o tipo de IVA, poderíamos modificar. Hai unha segunda tabla aquí para ter tipos de IVA diferentes en distintos períodos do ano. Bueno, pero eso non é normal. Ahora, aquí, perdón, aquí, asiento automático. Xa vos dixen que os procesos están moi automatizados e só introducindo o cliente e os datos do cliente nos vai a facer o asiento automáticamente, incluindo o IVA. Bueno, pois hai un detalle aquí importante que dice comportamiento del IVA no deducible. Hai operacións que poden incorporar IVAs non deducibles. Eu creo que non é lugar este para explicar que non son o que non son os IVAs non deducibles, pero vou poñer un exemplo. Si vamos a comer cun cliente, a factura do restaurante vai a estar co IVA desglosado. Comida 100 euros, IVA 10%, 10 euros, total 110 euros. Pois ben, o IVA das comidas con clientes non é deducible fiscalmente. O IVA que soportamos nesas comidas non llos podemos reclamar a Facenda. Entón, é simplemente un maior valor do gasto que estamos facendo. Este é un gasto de relacións públicas, o contabilizaríamos na conta de relacións públicas, pero en vez de contabilizalo pola base imponible, contabilizaríamoslo polo importe total da factura. E iso que llevamos a decir aquí, comportamiento del IVA no deducible. Por defecto dice generar apunte IVA no deducible. Crearía unha subconta onde metería o IVA non deducible. Non. O normal é que incorpore o valor do IVA ao gasto. Que meta no gasto o importe total da factura, IVA incluído. E isto é o que marcamos aquí. Bueno, pois nada máis. Aquí aparecen as contas que vamos a utilizar no IVA, a 477.000 para IVA repercutido e para o recargo de equivalencia repercutido o mismo. Podríamos utilizar diferentes, entón aquí lle diríamos que a modificase. A conta de ventas por defecto é a 700.000, pero sabedes aquí que non pon fija, porque vamos a cambiala. Haberá asientos que irán a esa 700.000, pero haberá outros asientos que irán a 700.001, 002, etc. Bueno, listo. Aceptamos. A mesma historia está con as contas de facturas recibidas. Aquí temos o IVA soportado, o recargo de equivalencia soportado, a nos afecta. E as compras de gastos e retencións. Moi ben, pois aceptamos. Recordade que o único que cambiei foi aquí. Comportamento de IVA non deducible, sumar su importe a compras. Bueno, pois empezamos. Vamos aquí a plan contable. Aquí nos aparecen as contas a nivel 3 e 4, son as que aparecen no plan contable, aquel que lle dixemos ao principio de todo, que queríamos que nos crease, pero nos agora temos que crear contas a nivel 7. Mostrar contas a nivel 7. No, isto é do grupo 7. Mostrar solo contas auxiliares. Mostrar contas auxiliares de todos os grupos. Non temos ningunha creada. Mostrar contas auxiliares. Vale, si marco aquí, me aparecen todas as de nivel 3, que me pode servir para consultar. É un cadro de contas, me sirve para consultar. Pero se quero facer unha búsqueda máis rápida e que non me aparezcan estas, porque coas que vou a traballar son as auxiliares, igual. Bueno, empezo, veña. Nuevo. Cal sería a primeira conta?
pois a conta de bancos, por exemplo, 532 00 7 dígitos, 00. Podo ter máis dunha subconta de bancos, porque podo ter varias contas correntes. Entón crearía unha cun código diferente, 572000, 572001, vale. Pues, e aquí poñeríamos pois bancos, ou bueno, non fai falta poñer bancos, podría poñer, non sei cal é a conta bancaria que utilizamos, a entidade bancaria que utilizamos, a banca, conta corrente, por exemplo. Esa é a descripción da nosa conta. Bueno, en realidade con isto é suficiente, non vamos a marcar nada do que hai aquí, aínda que aquí hai unhas opcións que nos permitirían detectar saldos extraños. Por exemplo, a conta de bancos normalmente debería ter saldo deudor sempre. Teríamos saldo acreedor se estivésemos en números vermellos. Entón, poderíamos decir aquí que nos resaltara os apuntes contrarios á súa natureza. Bueno, a conta de bancos, a conta de bancos se pode mover tanto no debe como no haber, pero bueno, eu lle digo, se lle digo aquí que normalmente do debe que me marque, que me resalte os apuntes contrarios á súa natureza. Nada. Digo que o vamos a avisar tal y como está. Simplemente código e descripción. Aceptar. Ahora, temos que crear as contas do IVA. 432 000 h.p. IVA soportado, y xa está, aceptamos. E así seguiría con todas. 477 000 hp. IVA repercutido, vale. Bueno, escribo aquí estou, hp. IVA repercutido. Bueno, hai dous tipos de conta especiales, que son as de proveedores e proveedores e acreedores, e as de clientes e devedores. E son especiales porque van a ir unidos os asientos automáticos. Cada vez que meto unha conta de clientes, quero que me faga o asiento automáticamente, o da venta. Cada vez que meto unha conta de proveedores, quero que me faga o asiento da compra automáticamente. Bueno, esas son especiales. Vamos a verlo. Podríamos ir aquí xa. Crear unha conta de cliente, crear unha conta de proveedor. Pero bueno, se o fago desde aquí non pasaría nada tamén. 400 00 00. E este era pues o primeiro proveedor que utilizamos. Bueno, aquí está. Distribución cosméticas Lousán. Bueno, acepto. Veredes que me pregunta se deseo abrir a ficha de proveedor. Digo sí. E aquí é onde vou configurar esta subconta para que ademais de crearme o asiento automáticamente da compra, me meta no libro de facturas recibidas os seus datos e os datos da factura que estamos contabilizando, e en control de pagos exactamente o mismo. Entón temos que meterlle o NIF, porque ese dato vai no libro do registro de facturas recibidas, NIF de distribuciones cosméticas Lousán. Vou buscar, xa está. Agora, a definir o asiento que queremos que nos faga. Que concepto queremos que nos aparezca no asiento sempre que participe a conta do proveedor de distribuciones cosméticas Lousán? Bueno, pues eu quero que me ponga isto: distribucións cosméticas su factura, número, e despois terei que completalo, claro. En cada asiento que faga con este proveedor vai a ter a diferencia da referencia á factura. Entón, dice concepto predefinido no debe, cando o proveedor aparece no debe. Entón, isto sería pago su factura
pago su factura número. Cuando aparece no haber, pues sin el pago su factura número es. Cuando hacemos compras IVA a proveedores, queremos que aparezca Distribuciones Cosméticas Lousan, su factura número. Bueno, cuenta de banco. Si todos os pagos que vamos a facer despois con este proveedor os levamos á mesma conta bancaria, se levamos a perdón, espera, isto non é. Sí. Bueno, si todos os pagos que vamos a facer con este proveedor o levamos á mesma conta bancaria, xa lle podemos decir aquí para que tamén nos contabilice o pago directamente a esa conta e xa aparezca por defecto esa conta. Bueno, contrapartida. A Distribuciones Cosméticas Lousan sempre lle compramos un determinado tipo de produto, pois produtos de perfumería, imaginado. Entón, a contrapartida aquí sería a conta de compras a 600.000 e despois iríamos a ver cales son as compras de perfumería a 600.001, compras de perfumería a 600.002, compras de aromaterapia. Si normalmente a este proveedor lle compramos sempre o mismo produto, xa lle podemos decir que conta de compras queremos que nos poña no asiento e non o teremos que teclearnos. Bueno, vou no facer e despois facemos unha proba. Dígolle a 600.001, que por certo non a teño creada, non sei se me dirá algo. Non, de momento. E aquí vou poñer outra, porque así me vai a ofrecer dúas ou incluso tres. Bien. Bueno, en cartera de efectos predeterminada non vamos a poner nada. Tipo de operacións interior, sempre vamos a deixar isto por defecto, ainda que, bueno, se realizásemos importacións ou adquisicións intracomunitarias, teríamos que indicalo aquí. Nós non temos ningún proveedor estranxeiro. Isto tampouco vamos a tocar e isto tampouco, nada. Tipo de retencións, en este caso non o tocamos. Solo, por exemplo, cando queremos a conta da propietaria do local, que recordade que sí que lle practicamos unha retención, estamos obligados a reterlle unha cantidade, teríamos que decirlo aquí. E xa o programa nos calcularía despois o importe da retención e faría o asiento automáticamente. Bueno, tipo de deducción, deducible, porcentaxe 100%, estas compras son o IBE deducible. Clave de operación habitual, isto tampouco necesitamos meterlo, é máis información, pero non necesitamos meter nada disto. Ayuda en el cálculo. Bueno, aquí imaginade que nunha factura tivésemos, que non vai a ser o caso, tivésemos varios tipos de IBE. Teríamos que indicarlle que este proveedor as compras que lle facemos poden ser a distintos tipos de IBE, para que despois ele nos pregunte, mira, que parte da base imponible é a este tipo, que outra parte é a este a outro. Vale. Nos vamos a deixar aquí un tipo de IBE, nada máis. Varios tipos, exenta. Bueno, moi ben. Ou podemos deixalo en manual. En manual, o que nos permitirá despois a nós se unhas veces é un único tipo de IBE, pois aparecerá un único tipo, se há varios, despois podemos nos especificar cantos tipos de IBE. En este caso un tipo de IBE, e todos os nosos proveedores e clientes van a ser deste tipo. Tipo de IBE predefinido normal, moi ben. Outros datos, bueno, aquí teríamos que meter o nome, pam, non o fago agora. E isto, nada, para levar unha contabilidade analítica, que non o vamos a facer. Entón, recordade, solo metimos aquí as contas contrapartidas, dos asientos nos que participa este proveedor, vale? E un tipo de IBE, IVA deducible, aceptamos. Xa está. E cos clientes, outro tanto do mismo. Se dou aquí, crearei un cliente, novo cliente, 430.000. Este cliente era Distribuciones Manto, por exemplo. Teríamos que cumplimentar os datos e tamén facer aquí o mismo que fixemos antes, conceptos e tipo de operación, tipo.
xa levo unhas cuantas subcontas metidas, ainda me queda traballo por diante, pero fixe unha cousa que estou utilizando exactamente os mesmos códigos que utilizamos ali en Excel, e entón distribuciones Mantur non era 430.000, senón que era a 430.003. Non se poden modificar os códigos de conta. Cando creamos unha conta podemos modificar todos os seus datos, a súa descripción, pero non podemos modificar o código da conta. Entón tiven que crear unha nova e agora eliminar esta, vale? Porque non me permite modificar o número de subconta. Venga, o único que teño que facer agora é eliminala, borrar. A selección e dou a borrar. Bueno, e agora o que quería facer era meter porque é un tanto especial a de como se chama, de Modesta Soaje Hermida, que é a acreedora por arrendamentos. Entón, dou aquí, proveedor. Cando lle dou a proveedor, xa me aparece o número que tocaría a continuación. Dígolle, como non é un proveedor que é un acreedor, digolle aquí, seguinte acreedor, me pongo a 410.000, pero como utilicei a 410.001, pois lle poño aí un Modesta Soaje Hermida. O seu NIF teño aquí, copio e pego. Bueno, entón, concepto predefinido, pois podo poñer aquí, vedes que xa me apareceu por defecto, mirad, se utilizo proveedores e clientes para crear as subcontas, el xa me mete aquí os conceptos predefinidos que cree que podo utilizar. Y efectivamente voy a utilizar esto, pago su factura y Modesta Soaje su factura. Entonces, aquí me faltaría esto, Modesta pago su factura. Bien, a contrapartida sempre vai a ser a 621.0001. Cando lle paguemos, a contrapartida vai a ser a conta de bancos, vale. Ahora, é un tipo de operación interior, bien. Tipo de retención, porque isto vai a levar retención. Arrendamientos. E o tipo de retención é o 20% para os arrendamentos. Tipo de deducción, IVA deducible, operación habitual e operación habitual. Estou vendo a ver si operaciones de arrendamiento de local de negocio temos. Bueno, pues poño aí. Operación arrendamiento local de negocio, en clave de operación. Axuda para o cálculo, tal, vale, perfecto. Agora me ten que pedir a subconta de aquí en ayuda para el cálculo es un tipo de IVA con IRPF. Esta operación leva retención, así que en ayuda para el cálculo digo un tipo de IVA con IRPF. Acepto. Y dice, ¿desea crear la cuenta? Sí. Bueno, entón o Contasol nos vai a facer o asiento do arrendamento, o asiento do arrendamento automáticamente. Xa creei a conta de aquí de arrendamentos e entón me vai a meter o IVA e me vai a meter tamén a subconta do arrendamento, da retención, perdón. Mirad, a ver, vamos a ver o asiento. Está aquí 621, arrendamientos, IVA, a retención, a 475.1.002 e a conta da acreedora de Modesta Soaje Hermida. Este é o asiento que nos vai a hacer ele automáticamente. Só nos quedaría unha cousa, dicirlle cal é a subconta de retencións que queremos que nos utilice como Modesta Soaje Hermida. Nos aquí fixemos a 475.1.002. Bueno, vamos a decir a Contasol que nos utilice tamén esa subconta. Entón, iríamos aquí a diario de IVA e aquí en opciones de IVA, algo que non tocamos antes e que debimos ter feito,
aquí en configuración, asiento automático, estamos configuración asiento automático do IVA, en facturas recibidas, porque é unha compra, neste caso unha prestación de servicios, temos aí os tipos de IVA, e aquí en cuenta de retenciones de arrendamientos, cal era? Dúas. Es que isto xa fixen antes o cálculo e parece que metín a pata. A retención aluguer e o 2, vale. Así que voulle cambiar aquí e poñolle que para as retencións de arrendamientos me poña a subconta esta 2. Para os profesionais entón 1, para os empresarios 4, para as rendas agrícolas 5, 1, 2, 3, no, aquí 3. Es que xa fixera antes cambios, pero fixenos mal. E aquí 4, vale. Para retencións de profesionais, notarios, etc. Esta é a subconta que queremos que nos apareza. Para os de arrendamento, esta. E nos queda 475.1.000, que tamén tenemos que crear, que será para retencións dos traballadores cando fagamos as nóminas. Vale, aceptamos. Bueno, xa teño un número importante de subcontas creadas. Da traballiño, pero bueno, ainda me quedan, por exemplo, todas as contas de inmobilizado. Vou non facer para que visades como é a mecánica nuevo. Meto o código, es 206.0001. Hai unha maneira de aforrar traballo. Podo aforrar traballo, non teño por que poñer 0001. Podo escribir ese 206 despois punto 1. Se fago así, o que vai a facer Contasol é rellenarme entre o 6 e o 1. O que vai a facer vai a ser meter todos ceros. Unha maneira de aforrar traballo. Se eu lle dou a intro, vedes, me coloca 206.1 é o que fai a rellenar. E isto era aplicaciones informáticas. Torpe. Estou metendo unhas con mayúsculas, outras con minúsculas, un pouco desastre. Debería ter máis cuidado con isto. Ou meto todos con minúsculas ou todas con mayúsculas. Xa está. O que comentaba antes, a ver, digo, esta conta sempre nace polo debe, ou ten saldo deudor ou non ten saldo. Entón, se eu lle marco aquí resaltar nos extractos os apuntes contables a su naturaleza, pois o que vai a facer, se meto un apunte con saldo acreedor, con esta conta no haber, me va a poñer en vermello, vai a decir, mira, probablemente estás cometendo un erro. Vou non deixar e despois probamos. Bueno, unha vez que se crean as subcontas, é o momento de empezar a meter os asientos. Imos logo. Veña, imos a ver. Veña, vamos a introducir un asiento. Vamos a facer, por exemplo, este primeiro asiento de compras que tiñamos aquí. Compras de cuidado do cabello a almacenes do noroeste. A factura recibida número 1, a primeira factura recibida. Bueno, vamos a introducción de asientos. Estamos aquí en introducción de asientos. Diario general, non temos máis diarios. Recordade que vos falei da posibilidade de crear distintos diarios, pero que ao final non utilizamos porque vamos a utilizar distintos contadores para distinto tipo de operacións. Moneda euro, fecha. Bueno, fecha 7 do 1 do 2015, 07/01/15. Metede así as fechas. Podemos utilizar tamén o calendario. O número de asiento non o tocamos, os vai a numerar el automáticamente, vale? Intro. Bueno, agora non sei como vos aparecerá isto. Se vos aparece así estreito, podemos modificar os anchos das distintas columnas. Cuenta. Se non nos acordamos do número de conta que temos que meter, pulsamos F1. Se a conta que temos que utilizar está sin crear, que non a creamos previamente, viríamos aquí e crearíamos aquí a nova conta. Se é un proveedor, se é un cliente, pois daríamos aquí. Se non, buscar cuenta para ver as distintas cuentas. Se queremos crear un novo proveedor, un novo cliente,
crearíamoslo aquí. Si queremos ir a ver todas as contas, pulsamos F1. Vale, pulsei F1 y aquí me aparecen todas as subcontas. Para buscarlas rápidamente, si yo digo aquí mostrar grupo 4, aquí está. Cal era? Almacenes Noroeste. Vale. Mirade, o asiento é compras, IVA a proveedores. Bueno, pois nos no programa non o vamos a meter así. Vamos a empezar polo proveedor. E cando metamos o das ventas empezaremos polos clientes. Vamos a empezar polo proveedor. E entón decimos Almacenes Noroeste, clic. Uy, no. Sí, clic, porque se me abre. Espera, un segundo. Pulsamos aquí F1 y ahora Almacenes Noroeste. Clic. Está. Bueno, aquí nos aparece o concepto que por defecto queríamos que apareciese. Almacenes Noroeste, su factura número. Bueno, pues pulsamos su factura número 1, era esta. É a primeira factura que tiñamos anotada. Está aquí. Recordade, a ver, podemos utilizar a nosa numeración, esta como é a primeira factura recibida, poñemos factura recibida número 1, ou poderíamos utilizar o número de factura real, da factura de Almacenes do Noroeste. Aquí no asiento estamos identificando a factura que estamos contabilizando. Entón podemos poñer factura número 1 porque é a primeira factura recibida e así a temos perfectamente identificada. Bueno, campo documento. En campo documento queremos que nos aparezca isto, FR1. Pero recordade que creamos uns contadores. O primeiro contador era FE e o número, o segundo contador FR e o número, e o terceiro era número solo. Bueno, pois para que aquí nos aparezca bueno, esta sería FR1, sería así de fácil, nos sabemos que esta é a primeira factura recibida, pero como estamos utilizando o contador vamos a decirle ao programa que nos coloque el directamente a que corresponde. Entón, para isto temos que pulsar unha combinación de teclas. Control 2. Bueno. Aquí debería aparecer isto. Me aparece este 2 porque eu xa estive facendo probas antes, entón xa metín unha factura recibida e polo tanto xa estaba ocupado ese primeiro. Tería que renumeralos, pero bueno, en fin, a vos aparecerá isto. Control 2. Recordade que os contadores eran o primeiro contador facturas emitidas, segundo contador facturas recibidas, terceiro contador o que lle chamábamos diario xeral, que era sin prefiso, sin letra adiantes. Bueno, pois como factura recibida era o segundo contador, pulsamos Control 2. Cando metamos outra factura máis adiante, volveremos a pulsar Control 2 e el xa nos por aí FR0002. Non temos que estarnos buscando a ver cal toca. Bueno, e agora o importe no haber deste proveedor era 7.520,34. 7.520,34. Bueno, meto isto e o que fai o programa automáticamente é abrirnos o rexistro de IVA. Recordade que cando configuramos lle dixemos que queríamos que nos abrise o rexistro de IVA. Aquí non vamos a ter que tocar nada, porque cando creamos o proveedor xa o configuramos. Xa lle dixemos que era unha operación habitual, que era un tipo de imposto IVA, unha operación interior, o sea que non temos que tocar nada. El xa nos calcula a base impoñible e a cuota de IVA. Así que o único que temos que facer é aceptar. E agora recordade que lle poñíamos unha conta de compras por defecto. Bueno, aquí está, pero resulta que non é esta, que é a 600.004. Bueno, pois o único que temos que facer é cambiar aquí. Se tiveramos ben configurado, aquí xa nos aparecería esta conta. Non temos nada máis que facer aí, aceptamos e dice, desea registrar el libro de efectos. Recordades que cando configuramos lle dixemos pregúntame cando meto unha conta de proveedores se quero meter o efecto a pagar. Sí. Bueno, pois aquí agora o efecto a pagar tamén teño xa todo configurado. O único que teño que meter é a fecha de vencimento. A fecha de vencimento, que é Almacenes do Noroeste o 7/2/2015.
fecha de vencimento. Ben, esa é a fecha de vencemento. Si tivésemos máis de un vencemento, indicaríamos aquí, este é o primeiro vencemento de 3, e daríamos aquí a generar varios efectos. Poñeríamos aí as cantidades. A ver, aquí diríamos número de vencimientos, pois 3, e repartir o importe. Plazo entre vencimientos, pues cada 30 días, e aí nos aparecería. Vale, como non é o caso, só hai un. Fecha de vencimiento 6 do 2. Bueno, pusemos 6 7 do 2, ¿no? Está ben, aceptamos. Bueno, moi ben, acepto. Queda unha cousa, estado. Como está este pago? Pendiente. Pode estar pendiente ou podemos, bueno, estes son distintas posibilidades que temos tanto para os pagos como para os cobros. Podemos levar os nosos pagarés en xestión de cobro, e entón teríamos que cambiar a observaciones, pues, que se está xirado ou se xa foi cobrado, en fin. De momento está pendiente, ainda non o pagamos, aceptamos. Bueno, aí xa temos o asiento feito. Vedes? Mirade, me copiou os conceptos nas 3 líneas, xa non os tiven que meter eu, porque lle dixen, cando configuramos o programa, que nos copiase os conceptos. Nos copiou o campo documento, porque lle dixen eso, e nos fixo o asiento completo. Vale? O asiento automático. O único que fixemos foi meter este importe, esta conta, e despois modificar a conta de compras, porque tiñamos a compra por defecto a 600.004. Bueno, pois xa está, primeiro feito. Agora doulle a salir y nuevo para crear un nuevo asiento. Vamos a crear o asiento do aluguer, do arrendamento. Empezamos sempre polo acredor, 400D001. Vale, pois veña, a ver, a fecha 8 do 1. Ben. Fixen mal. Cando lle din a salir y nuevo, o que me fai é o asiento na mesma fecha. Tería que terlle dito salir e ir a fecha, vale? E así me permitiría cambiar a fecha. Vale, bueno, podo cerrar isto e volver a introducción de asientos. Entón agora modificar aquí a fecha 08/01 do 2015. En asiento, recordade, non meto nada, intro, e agora aquí doulle F1 para coller a conta do acredor. Modesta súa Germida. Documento. Este volve a ser outra factura, así que doulle a control 2, porque é unha factura recibida. A ver, outra vez me volve a pasar o mismo. Teño que cambiar o contador, teño que configurar o contador para que non me faga isto, que me está metendo unha maiores porque eu fixera con anterioridade xa un asiento de compras, vale? Para modificar o contador, nada, desde aquí non podo. Sí, podo desde aquí, mira, contadores de documentos. E entón digo en FR, mira, o próximo que me vai a poñer é o 4, así que lle digo que me poño o 3. Vale, aceptar, recordad, está aquí en configuración, contadores de documentos. Bueno, FR2. Ahora, o importe. Voy a intro e xa me saltaría a ver. O importe. Modesta súa Germida, 1010. Doy a intro e se me abre o tema do IVA, que como xa o teño configurado, só teño que darlle a aceptar. Se non o tivésemos ben configurado, ou se esta operación é diferente a que facemos habitualmente con esta acreedora, pois poderíamos cambiar aquí. Imaginade que non tivese IRPF, pois cambiábamos aquí en ayuda del cálculo e modificábamos isto, un tipo de IVA o manual, vale? Bueno, un tipo de IVA con IRPF. Xa nos aparece aquí a base imponible, a cuota, nos aparece o IRPF, nos aparecen todos os datos. Aceptamos.
Asiento automático, mirad, aquí sí que está ben. Esta é a conta que queremos utilizar, esta é a conta de retenciones, así que acepto. Aí está, asiento feito. ¿Quiero registrar el libro de efectos? No, porque isto vai a ser un pago contado, así que non o vou a meter no libro de efectos. Pero xa teño asiento feito. Rápido, fácil. E no, asiento feito. Vou a contabilizar o pago. Pois, veña, na mesma fecha, pois salir e nulo. O pago é, a conta era es buscar, o sea, o pago é proveedores a bancos, veña, que es o acreedores neste caso, Modesta Soaje. Documento era o terceiro contador, control 3, e así me aparece un sin ningún prefiso. Importe no debe. A que puñetero. Teño que darlle a intro. Vale, el se me pon por defecto no haber, porque as contas acreedoras nacen no haber. Como ahora teño que meter no debe, doulle a intro. E así se me move. Vou de unha a outra, mediante intros. O importe eran 1010. O concepto era pago su factura número 2. Esta foi a segunda factura recibida que fixemos. Chas 1010 intro. Desea registrar el libro de efectos? Non. E agora 572.0. xa me sei a conta. Me aparece este mismo concepto. Bueno, fixados, aquí vou facer unha cousa. Non quero o mismo concepto. Aquí quero que no concepto me poña isto, mirad. Ay, por Dios. Cheque. Non sei, 001. Agora vos digo por qué. O mismo campo de documento e no haber 1010. Xa está feito así. Por que lle pusen esta información aquí de cheque 001? Porque nas contas bancarias eu quero que no concepto que aparezca no asiento ese concepto se parezca o máis posible o que utiliza o propio banco. Cando non recibamos un extracto bancario, nos van a aparecer todos os movimentos que fixemos coa conta bancaria. Bueno, pois no extracto bancario, cando pagamos mediante cheque, nos vai a poñer o número do cheque. Pago cheque número tal. Bueno, pois unha das revisións máis importantes que se fan nas empresas, nas contabilidades, é facer o que se chama unha conciliación bancaria. E a conciliación bancaria non é máis que comparar os extractos bancarios co maior da conta de bancos que temos contabilizada. Deberían estar os mismos apuntes en un que en outro. Bueno, pois ter posto o concepto este aquí nos vai axudar, porque é o que nos vai aparecer cando saquemos un maior da conta de bancos. Cando saquemos un maior nos vai aparecer ese concepto ali. E cando estemos comparando co extracto bancario, se hai importes, se hai cantidades co mismo importe, pois as vamos a poder distinguir por medio do concepto. Vale. Xa está feito este asiento. Si queremos facer outro, salir e nuevo. Vamos a facer un asiento de venta. Salir e ir a fecha, para modificar a fecha. Asiento de venta. A ver, por exemplo, Perfumerías Travesía. Empezamos polo cliente 430.004 e a EFE 1, vale. Bueno, pues vamos alá. Intro. E agora metemos a conta do cliente 430.4. Como a sei, xa tecleo así. Perfumería Travesía, nuestra factura número 1, vale. Documento era control 1. Pulso control 1 e me aparece o contador con FE, vale. Importe no debe, era, no, cal era? Esta 3.322,06. 3.322,06. Intro. Aquí me aparecen os datos para o IVA, para o libro registro de IVA. Como xa o teño todo feito e cando creei o cliente todo configurado, só lle dou a aceptar.
A conta de ventas, a ver, pusenlle que era 700.001. A ver se acertei. Era esta. Perfumería Travesía, no. Sí, sí, pues mira, perfecto. Solo tengo que darle a aceptar. Y ahora me dice, ¿desea registrar el libro de efectos? En este caso de efectos de cobro. Sí. Bueno, ¿cando vence esta factura? Pues non nos queda máis remedio que meter o vencimiento. A ver, ¿cando vence? Ou o libro de facturas, non, o libro de facturas emitidas, no, control de cobros. É esta, Perfumería Travesía, o 12 do 2. É a 30 días, non? Bueno, pues veño aquí, podo decirle aquí, generar vencimiento, generar varios efectos. E digo, un único efecto y plazos 30 días, así se me calcula la fecha. Acepto. Ahí está, acepto. Xa está. Asiento feito, anotado no libro de de facturas recibidas e anotado en xestión de cobros. Doulle a salir. Salir nuevo, salir ir asiento, salir. Bueno, se acabo, cerro. Imaginade que quero modificar un asiento. Veño aquí a introducción de asientos e meto o número de asiento que quero modificar. Número 2. E aí me sale o asiento número 2. E agora veño aquí e fago os cambios que queiro. Vale? Para saber, claro, eu puxen aí o número 2 porque en realidade levo 3 asientos nada máis. Para saber o número de asiento que quero modificar, pois primeiro teria que ir a ver o diario. Veño a ver o diario, consultas de diario, todos, ver. Aquí me aparecen todas as operacións do mes de, bueno, aquí si marco xaneiro, si marco o primeiro trimestre, bueno, ahora son todas iguales, ¿no? Aquí teño os distintos meses. Aquí me aparecen os asientos e aquí vexo o número do asiento. Vale? O número do asiento. O 2, o 3, o 4, quero cambiar o 5. Pois ala, veño aquí a diario, introducción de asientos e digo asiento número 5 e aí me sale o asiento número 5 e agora fago as modificacións que considero oportunas. Vale? Si quero eliminar un asiento, bueno, pues veño aquí, introducción de asientos, espera, aquí está modificación, anulación de apuntes, anulación de asientos, aquí, anulación de asientos. ¿Qué asiento quiero anular? Pues asiento número 5. Acepto. Se van a borrar 3 apuntes. ¿Desea continuar? Sí. Proceso concluido. Bien, cando borro o asiento número 5, ese número queda perdido. O sea, non o podo volver a utilizar. Se eu creo ahora un novo asiento, se ahora vou aquí creo un novo asiento, o novo asiento este que me vai a xerar aquí vai a ser o número 6. Vamos a comprobarlo, a ver. Meto fecha, doulle a intro, mirad, xa me puso o número 6. O número 5 está perdido, a non ser que veña aquí a configuración, contadores, non é aquí. Costoume encontralo, mirade, para ir a remuneración de asientos temos que salir de introducción de asientos, estamos aquí en diario IVA e ao final de todo, aquí ao final de todo está este botonciño, a ver onde está, renumeración de asientos, renumeración. Entón decimos número de asiento correlativo general, número de asiento inicial 1, vale, xa está, aceptamos. Sí, proceso finalizado. E agora xa, si vamos a comprobar un diario, si comprobamos o diario, si vamos ao diario aquí, si vamos ao diario, consulta, ver todos, nos aparecen xa numerados 1, 2, 3, vale? Eu eliminara o 5, pero antes xa eliminara algún outro previamente, xa me renumerou. Mira, isto que este así numerado non ten maior importancia, Nos interesa o número
pois para buscar o número de asiento para facer modificacións, pero que me queden saltos por aí, home. Bueno, eso, que a numeración esta non é importante, pero si queremos que non nos aparezcan números sueltos, pois utilizamos esa opción de renumeración de asientos. Mira, de outra cousa tamén, para modificar un asiento, un apunte dun asiento, unha parte dun asiento, tampouco fai falta facer o que fixemos antes, ir á introducción de asientos e meter o número de asiento. Podémoslo facer desde aquí. Estamos no diario, consultas de diario. Se nos situamos sobre un apunte calquera, imaginad que aquí queremos cambiar a conta 600.004 por outra, damos a intro e podemos modificar aquí a conta. Vale. Bueno, por ver algunha outra parte así do programa, si ahora quero ver o control de pagos e o control de cobros, os vencementos, veño aquí a tesourería e entón digo efectos a cobrar, pico aquí, oche, eu non teño ningún, espera, perdón, vin aquí, ahora teño que darlle aquí a todos, enero, febrero, marzo, non teño ningún efecto a cobrar. A ver, efectos a pagar, que eso seguro que sí que teño. A ver, sí que contabilizamos unha venta. Deberíamos ter un efecto pero eu eliminei un asiento, mellor eliminei un asiento relacionado con isto. A ver, si xusto eliminei o asiento de ventas, vale, entón non teño ningún efecto a cobrar, cierto, pero en tesourería sí que teño efectos a pagar. Aquí teño este efecto a pagar, que me vence pois o día 7 do 1, aquí podo levar un control de vencimientos, ou podo obter un listado, no que lle diga que me saque os vencementos dun determinado mes, que vayan desde pois o 1 de xaneiro ao 31 de xaneiro. Solo quero ver os vencementos de ese mes. No, vamos a poner os de febreiro, porque en xaneiro non temos ningún. Os de febreiro, o 1 de febreiro, o 28 de febreiro. Vale. E agora simplemente doulle a vista previa e aquí me aparece un listado de todas as débedas que me vencen en febreiro. De momento nos vamos a quedar con isto, vale? Xa máis adiante crearemos algún novo vídeo tutorial explicando algunha outra instancia do programa. Así que agora recordade, temos unha que crear as contas bancarias, as contas contables, as subcontas aquí, en plan contable. Aquí creamos nuevo e creamos as distintas subcontas. Introducimos os asientos aquí, introducción de asientos, vale? Eu estaba facendo unha hora aquí. Si por certo estou facendo un asiento e quero eliminar algún apunte do asiento, pois simplemente pico aí e elimino o apunte. Mentras non garde o asiento non o almacena na súa base de datos, entón podo ir eliminando os apuntes. Recordade que se quero eliminar un asiento, veño aquí a anulación de asientos. Si o que quero é modificar un asiento, o máis cómodo é ir ao diario e simplemente darlle a intro sobre o apunte que quero modificar. Aí podo cambiar. Si quero modificar o asiento completo, pois tomo aquí o numeriño, o 2, tomo o 2 e podo vir aquí a diario, introducción de asientos e aquí poño o número 2 e dou a intro. A ver, porque non me aparece nada. Escape. A ver, como estive facendo cousas, o mellor o eliminei xa.
tampouco teño o asiento número 3. Estás de broma. O problema é, claro, a fecha. O problema non é a fecha, joder. Si, o problema era a fecha. Asiento número 2. A ver, deixame pechar isto. Cierro. O asiento número, quero modificar o asiento número 3. Veño aquí, introducción de asientos, non meto fecha, claro, se meto unha fecha é cando teño o problema. Meto aí o asiento número 3 e me aparece para modificar. Bueno, xa está. Creo que xa tedes as ferramentas para ir introducindo apuntes. Entón, o que vamos a facer é eu configuro todo, creo as subcontas, meto todos estes asientos, todos, deixarei, por exemplo, estes dous últimos para que os metades vos, e tedes que meter despois a continuación o resto dos asientos que vayamos facendo, vale? Pero para que vayades practicando, vou meter os asientos hasta aquí, ata 11 do 1, e vos teredes que meter estes dous últimos. Bueno, pois ala, feito.